María Victoria Moreno naceu en Valencia de Alcántara, en Cáceres, no ano 1941, onde vivirá só uns meses. Morará en Badaxoz e logo en Segovia, onde forxa os seus recordos da infancia. Estudo bacharelato en Barcelona e filoloxía en Madrid. No ano 1964 trasladas a vivir a Galiza, concretamente a Pontevedra, onde impartirá clases de latín. Nicolau e Natalia son protagonistas de Anagnórise, unha novela escrita en chave feminista por María Victoria Moreno e que publicaría Galaxia no ano 1988. Desta obra faríanse unha vintena de edicións. É considerada un dos maiores éxitos da nosa literatura xuvenil. Incluída na listaxe de honra da Organización Internacional pro Libro Xuvenil, foi traducida ao castelán, ao éuscaro e ao catalán. Esta ilustración corresponde á capa do primeiro libro en galego de María Victoria Moreno, Mar adiante, publicado en 1973 por Edicións do Castro, unha das novelas fundadoras da literatura infantil en galego. A propia autora entende este libro como unha asignatura de compromiso coa lingua e cos nenos e coas nenas de Galiza. Concretamente, María Victoria, aló polo ano 1993, declarou: "A miña relación con Galiza e a miña opción pola súa lingua é simplemente unha historia de amor." Noutra ocasión tamén asegurou: "Escribo en galego porque amo a Galiza, porque Galiza me deu moito, porque penso en galego, porque collín a causa dos pobres." Aínda que a autora escribiu para outros públicos, o certo é que tiña predilección por crear personaxes e historias para xente nova e promover a creación en galego. María Victoria estivo moi implicada na Asociación Galega do Libro Infantil e Xuvenil que nace no ano 89, chamada Gálix, e que pretendía poñer a literatura infantil e xuvenil ao mesmo nivel que a literatura para persoas adultas. A colección que codirixiu dende o ano 1988 é Árbore, da editorial Galaxia, xunto a Antonio García Teijeiro e David Otero. Con este novo proxecto editorial medra a súa implicación coa animación á lectura. María Victoria Moreno é escritora, por suposto, mais tamén é docente porque no 65 aproba as oposicións de profesora e é destinada a Lugo. É libreira, sí, pois no ano 1968 cofunda con outros persoeiros da cultura a Libraría Xuntanza de Pontevedra. Nese pregón do ano 2003, ela dixo concretamente: "Esta María Victoria Moreno foi sempre esnova e insurrecta, o que leva a moita honra aínda que moitos paus lle deran." Esta frase figura tamén na primeira páxina do libro de Montse Pena Presas, A voz insurrecta, María Victoria Moreno entre a literatura e a vida, publicado no ano 2018. A súa antoloxía poética é Os novísimos da poesía galega, publicada no ano 1973. Para compoñer este florilexio de poemas, a autora empregaba 3 criterios: ter nacido a partir do ano 1943, escribir en galego e ter un libro xa publicado. Hai máis de 5 décadas que se celebran as letras galegas, mais de momento tan só 5 literatas foron homenaxeadas. Elas son Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido, María Mariño, María Victoria Moreno e Xela Arias.